O Consello acordou destinar 5,7 millóns de euros a un novo programa para promover que 1.300 vivendas de titularidade privada se poñan en alugueiro con rendas accesibles na comunidade. Os propietarios poderán recibir ata 16.000 euros por vivenda para realizar reformas e cubrir gastos. Ademais, os propietarios recibirán un incentivo de 2.000 euros se a vivenda se aluga a un menor de 36 anos. O Consello da Xunta vén de autorizar o programa Fogar Vivo. Segundo o Observatorio de Vivenda de Galicia, os propietarios non poñen as súas vivendas en réximen de alugueiro por diversos motivos, pero principalmente pola inseguridade xurídica e tamén pola necesidade de realizar reformas. Ante estes dous problemas, dende o Goberno galego queremos axudalos, por unha banda, a rehabilitar os inmobles e, por outra banda, a facer fronte, dentro das posibilidades que temos as comunidades autónomas, a esa inseguridade xurídica. Fogar Vivo aporta unha axuda ao propietario que pode alcanzar os 16.000 euros en diferentes conceptos. En primeiro lugar, unha axuda para rehabilitar e acondicionar as vivendas de ata 11.000 euros. A subvención poderá alcanzar o 80% do gasto realizado, de modo que, por exemplo, un propietario que invirta 6.250 euros na renovación da cociña, 5.000 euros serán da axuda da Xunta de Galicia e 1.250, soamente 1.250 terá que aportar o propietario. Ademais, para facer efectivas estas axudas e, polo tanto, para que o beneficiario poida dispor xa dende o primeiro momento destas achegas, poderemos realizar pagamentos anticipados de ata 80% da axuda.